poema. Un poema è un ser vivo che anda, respira, sogna, chora. Salouca, ama, berra, cintila, escurece. Cala, aborreza, mentira. Sente odio e ternura. Te sangras. Fala de intimidade, intimidade, coas cousas e coa xente. Suxere mundos posibles e imposibles. Suda, cansa, sente sede e fame, adoece, agoniza e nunca morre.